Rosas brancas para Diana Kerr no día en que se cumpren 10 anos da desaparición da moza madrileña. O pai e a súa irmá achegáronse esta mañá ao monumento que lembra no lugar en que desapareceu, na Pobra do Caramiñal. Boas tardes. Este foi un caso moi mediático que acabou coa condena a prisión permanente revisable de José Enrique Aboín, o Chicle. Os pais e a irmá de Diana lembraron hoxe a súa filla, o igual que a Pobra, que tampouco a esquece, Xoel Rodríguez. Sí, vou mostrar ese recordo. Antía son as flores que están depositadas nesta escultura que está presente aquí dende o ano 2024 e que lembra non só a figura de Diana, senón tamén a outras vítimas de violencia de xénero. Flores depositadas por veciños anónimos e tamén polo pai e pola irmá de Diana, que hoxe se desplazaron ata aquí. Ademais, nunha publicación en Xe, o pai lembraba que o legado de Diana, evitar a derrogación da prisión permanente revisable, servirá para salvar vidas. 10 anos despois deste caso, a Pobra do Caramiñal e Galicia enteira continúan aínda tendo moi presente a Diana e a súa familia. E seguimos na Pobra do Caramiñal porque hoxe ali incautáronse de arredor de 1.500 kilos de cocaína e hai varios detidos vinculados ao clan dos Fanchos. A operación segue aberta e non se descartan máis actuacións. Aínda que se prevé un cambio de tempo e tamén a chegada de chuvias, a ausencia de precipitacións nos últimos meses está a ter xa consecuencias nos cultivos, sobre todo no millo forraxeiro, do que haberá unha merma tanto de cantidade como de calidade. Estivemos nunha explotación gandeira para coñecer de primeira man os efectos da seca no seu día a día. O tema da cosecha do forraje de millo é moi complicada, xa sembramos e ao pouco xa empezamos co tema da mitima, con moitos problemas. Dali a pouco xa empezou o tema da seca, que hoxe en día vai ter unha repercusión moi grande nas contas de resultados dos establos en general. En estes días de fresco e inestabilidade tamén temos que falar das temperaturas. As máximas caeron máis de 10 graus en só 24 horas e as mínimas deixan mañas de abrigo no interior con termómetros que xa rozan os 3 graus. Lalín convértese hoxe no centro da etnografía galega, coa malla tradicional de Co de Seda, en Doade. Unha festa de interese turístico de Galicia que reivindica o valor histórico da palla e o que se busca preservala na memoria de todos. Arrancamos na Pobra do Caramiñal, onde esta madrugada axentes da UDICO participaron nunha nova operación contra o narcotráfico. O operativo segue aberto, pero Iria Soengas, que trascendeu ata o momento. Si, Antía, polo de agora temos escasos datos sobre un operativo que, como dicía, siga aberto. De feito, aínda neste momento, axentes da Policía Nacional están nos arredores desa vivenda en que se descubriu un importantísimo alixo de cocaína que apunta, algunhas fontes apuntan a que podría chegar aos 1.500 kilos. Un operativo dirixido pola Brigada Central de Estupefacientes, colaboración tamén con axentes das comisarías de Pontevedra e Ribeira, que se desenvolveu nesta zona da Barbanza e a droga se incautado nunha vivenda nesta zona do Conchido que pertence ao concello da Pobra do Caramiñal. Segundo algunhas fontes, serían os 4 as persoas arrestadas neste operativo, que poderían sumarse máis arrestos nas próximas horas porque, como dicíamos, a operación segue aberta. Todo apunta a que a droga tería chegado nos últimos días dende o Atlántico e que os encargados desa recepción e custodia do cargamento serían integrantes do clan dos Fanchos, que opera habitualmente nesta comarca da Barbanza e moitas veces tamén en colaboración con clans da zona dos Balcáns, polo que non se descarta tamén que haxa detidos desa zona. Ata o momento, recapitulamos, o xulgado de Garda de Ribeira o que instrúe este caso, operación que segue aberta e de momento todo apunta que o cargamento tería grandes dimensións, podría chegar, como dicías, aos 1.500 kilogramos de cocaína.
En máxima tensión na Coruña, os vecinos da Sagrada Familia participaron nunha cazolada na que tiraron pedras, balos de obra e petardos contra un coñecido narcopiso da zona. Reclaman unha solución a unha problemática que se mantén, denuncian, dende hai varios anos. Din que hai unha trasfega constante de toxicómanos. Os inquilinos tiveron que ser evacuados pola policía. Xa pola noite declarouse un incendio na vivenda. A policía investiga quen puido ocasionar o lume. Polo momento, manteñen acordoada a zona. A Garda Civil apreendeu 243 plantas de marihuana en 3 plantacións localizadas no concello lugués de Negreira de Muñiz. As plantas estaban situadas a distintos niveis do terreo e dotadas de sistema de rega. Parte delas alcanzaban os 3 metros de altura. A operación permanece aberta, polo que non se descartan novas actuacións relacionadas con esta investigación. A Garda Civil sinala que con esta operación reforza o seu labor de prevención e persecución do cultivo e distribución de substancias estupefacientes, especialmente naquelas actividades vinculadas ao establecemento de plantacións destinadas á súa posterior distribución. E hoxe hai 10 anos da desaparición de Diana Quer. O suceso conmocionou a todo o país e deixou unha pegada profunda en Galicia e, sobre todo, na Pobra do Caramiñal. Xoel Rodríguez. Sí, veciños e visitantes tamén durante os meses de verán antía seguen lembrando aquela tráxica noite do 22 de agosto do ano 2016, cando se produciu a desaparición daquela moza de 18 anos. Foi arredor das 2 da madrugada cando enviou un último mensaxe por WhatsApp e foi entón tamén cando se lle perdeu a pista non só a ela, senón tamén o seu dispositivo móvil, un dispositivo que sería localizado meses despois, en outubro, no fondo da ría de Arousa. Pero non foi o móvil o único elemento que levou os investigadores ata a detención de Enrique Abuín, foi tamén o intento de secuestro doutra moza en decembro do ano 2017, o que permitiu a Garda Civil e as autoridades deter e que Enrique Abuín, alias o Chicle, confesase o asasinato de Diana Quer. 10 anos dende aquel caso e hoxe aquí, aínda na Pobra do Caramiñal, continúan lembrando a figura de Diana, unha localidade de pouco máis de 9.000 habitantes e a que continúa acudindo tamén cada verán a familia da moza. Hoxe, de feito, aquí, aos pés desta escultura, tanto o pai como a irmá depositaron flores na súa memoria. 21 de agosto de 2016, Diana Quer, de 18 anos, pasaba o verán coa súa familia en Cabío, na Pobra do Caramiñal. Esa noite saiu ás festas dos Pincheiros. Foi a última vez que se soubo dela. Comezou entón un amplo dispositivo de busca, ata que en outubro de 2016 apareceu unha pista clave. Un mariscador atopaba o teléfono móvil de Diana nas proximidades do viaduto de Taragoña, en Rianxo. En novembro de 2016, 3 meses despois da desaparición, José Enrique Abuín, coñecido como Chicle, pasou a estar baixo sospeita. Os investigadores comprobaron que o seu móvil seguiu un itinerario coincidente co de Diana Quer. Con todo, tiña a coartada da súa muller, que aseguraba que pasara aquela madrugada con ela. En abril de 2017, o xulgado arquivou provisionalmente a causa. Es una muy triste noticia para mí, para mi familia, para mi hija. Creo que en modo alguno esto va a facilitar el desarrollo de los trabajos de investigación. Pero o caso deu un xiro a finais dese ano. O 29 de decembro, o Chicle foi detido en Boiro pola súa presunta implicación no intento de secuestro doutra moza. A partir dese momento, volveu situarse no centro da investigación. A súa muller acabou recoñecendo que non estivera con el na noite da desaparición. Pouco despois, Abuín conduciu os investigadores ata esta nave industrial de Asados, en Rianxo. O 31 de decembro de 2017, os investigadores localizaron nese inmoble o corpo de Diana Quer. Remataba así unha busca de case 500 días. En decembro de 2019, a Audiencia Provincial da Coruña condenou a Abuín a prisión permanente revisable polo asasinato de Diana Quer, ademais de impoñerlle outros 4 anos por agresión sexual e detención ilegal. O Tribunal Supremo confirmou posteriormente a condena. Hoy la mujer ha dado un paso adelante, hoy la libertad sexual y los derechos de la mujer han dado un salto de verdad relevante para nuestro país. Coincidindo co 10º aniversario do seu asasinato, o pai de Diana e a súa irmá renderon homenaxe esta mañá na Pobra. Foi diante da escultura que mantén viva a súa lembranza e a de todas as mulleres vítimas da violencia machista.
E no meteorolóxico pasamos da calor abafante á seca ás noites case de outono. O cambio de tempo notase bastante nas temperaturas e hoxe o fresco fíxose notar ben cedo no interior. Entre as 6 e as 8 da mañá, os termómetros en Calvos de Randín marcaban 3 graus, 5,5 en Xinzo e en puntos como Baltar, Verín ou Lalín non chegaron aos 7 graus. Unha caída das temperaturas que abre a porta a un ambiente máis propio do outono, porque as previsións anuncian tamén a chegada desa chuvia tan agardada. Laura Álvarez. Despois de semanas marcadas pola calor sofocante e a falta de choiva, Galicia entra nunha semana de cambio e como mostra os valores rexistrados esta madrugada nas estacións de Meteo Galicia. 3 graus aquí en Calvos de Randín ou por baixo dos 7 en Xinzo, Verín e Baltar, por exemplo. Un adianto do que chega cara aos próximos días. Un aire máis fresco deixará descensos xeralizados de ata 8 ou 10 graus no interior, mentres que as choivas iránse facendo máis intensas nos vindeiros días. O esperado respiro tras un verán de altas temperaturas chegará por fin acompañado de auga. Os 3 graus de mínima rexistrados esta noite en Calvos de Randín sorprenden mesmo os seus propios veciños. Hombre, 3 grados, collónse 3 grados onde? Pois entonces sí que baixou bastante cousa. Si, esa foi a mínima de Galicia cando os 5 graus e medio de Xinzo e os 7 que roldaron en Lalín, Baltar e Verín. En Randín levan días notándose ese fresco. Misma ayer a mañá que fixemos unha andaina por aquí por as montañas, tamén se notaba arriba, no alto notábase, pasa que a temperatura marcaba de aquí eran 17, pero ali había 7 ou 8 como máximo. O certo é que queixas escoítanse poucas. Se agradece, realmente. Ibache decir, non? Sí. Non hai castigo ningún. No, que se agradece, que se agradece. Y después de tanto calor se nota el cambio. Hay un pico muy alto y luego por la noche cambia totalmente. Y ayer a las 3 de la mañana en Randín estábamos a 10 grados. Despois de semanas aturando temperaturas extremas, en lugares como a este de Calvos precisaron de novos cobertores. Esta noite fixo fresco. Que estábamos dormindo sin roupa ninguna e esta noite todo que estaba a taparse ca sauna. E xa sumerxidos nesta tendencia ao cambio, moitos son os que miran o ceo botando algo máis en falta. Bueno, a temperatura aunque non baixara tanto, pero por lo menos que viñeran algo de chuvias. A ver si é verdad que veñen. Ese cambio notarase especialmente no interior de Galicia. Nunha semana Ourense pasara, por exemplo, dos 42 graus e medios 26 de máxima. Aínda en pleno verán semella que quedan días de calor, con cambios iso sin horizonte e co respiro que moitos agardan. A seca, que se prolonga xa dende a primavera para os gandeiros, deixa perdas de ata 164 millóns de euros na forraxe, segundo cuantificou Unións Agrarias. O ensilado do millo vaise adiantar prácticamente un mes, pero a falta de auga provocou que sexa de moi pouca calidade. O interior das provincias de Lugo e da Coruña son as que están a manifestar os maiores danos desta seca no sector agrogandeiro, principalmente no leiteiro, no que a alimentación do gando supón un 60% dos custos de produción. Co millo forraxeiro de moi pouca calidade e os pasteiros secos, a comida do gando faise cada día máis caro. O tema da cosecha do forraje de millo é moi complicada, xa sembramos e ao pouco xa empezamos co tema da mitima, con moitos problemas, e dali a pouco xa empezou o tema da seca, e que hoxe en día vai ter unha repercusión moi grande nas contas de resultados dos establos en general. Estábamos falando solo no que é a forraxe en alimentación animal, millo forraxeiro en torno a 100 millóns de euros, en pradeiras, en pastos permanentes estamos nos 27 millóns de euros aproximadamente e en pradeiras en torno aos 35 millóns de euros. Esa caída, esa pérdida de produción xa é un dato real, analizado destos meses, e hai que ver a maiores todos os incrementos que se producen nas explotacións. O investimento na colleita da forraxe está feito e non se vai recoller a produción agardada. As características nutricionais do millo tamén son inferiores ás habituais polo déficit hídrico, co que será necesario mercar fora o alimento do gando para manter as explotacións. Se aumentas o coste e baixas o rendimento, ao final de cuentas, non pode ser. Tens que buscar o rendimento, tens que buscar o forraje onde sea, e cando salimos todos a buscar, vai aumentar tamén o coste. Se falamos de cubrir costes de produción, hai explotacións que van a estar en márgenes moi reducidos e, polo tanto, o que estamos a solicitar é que se activen mecanismos por parte das administracións para controlar que efectivamente non se produzca esa entrada en pérdidas.
Unións Agrarias reuniuse coa Consellería de Medio Rural para que se active unha mesa de seguimento e ver como se van a asumir os custos de produción e as medidas a tomar a medio prazo en función do que se prolongue a seca. E as provisións de chuvias chegan na segunda semana de vendima. Os expertos aseguran que son necesarias sempre, iso sí, que sexan escasas en tempo e cantidade. Estamos no Sabiñao, na zona da Ribeira Sacra. Esta parcela pódese apadriñar e coa axuda dun grupo de técnicos elaborar viño e participar no mantemento destas viñas. Aquí a vendima empezou este ano un par de semanas antes do que era habitual, por culpa da calor. O calor excesivo o que fai é a veces provocar bloqueos na planta por estrés hídrico, entonces a maduración non é do todo o que nós queremos, porque parte da acidez, migra para a raíz, e a planta, un pouco por supervivencia, frena o traballo, non traballa tanto tal porque se está deshidratando, evidentemente ten que guardar os seus recursos como supervivencia. Con este verán tan cálido e seco, Alejandro considera que a chuvia é moi necesaria, sobre todo para o futuro das plantas. A única preocupación é se dura moito tempo e as temperaturas baixan moito. Se fai moito calor de día, moito frío de noite, a uva ablanda moito e deteriórase moito máis rápido. Pero, bueno, a influencia da chuvia ahora mesmo non é mala, porque vamos ter unha uva un pouco máis estable, con acidez mellor, debido a que a acidez vai volver subir outra vez os racimos. Que pasa? Que se veñen moitos días de chuvia, é probable que arranque tamén enfermedades, que empeza a haber unha botritis, ou así que a uva se empeza a deteriorar. Na Ribeira Sacra colleitáronse máis de 4,5 millóns de quilos de uva o ano pasado. Se se cumpren as previsións, este ano recollerán máis de 5 millóns de quilos. Os lumes que se están vivindo estes últimos anos en Europa son completamente distintos aos que había hai 20 ou 30 anos. Agora multiplican as súas dimensións e o seu poder é devastador. Por iso hai que pensar como actuar fronte a eles. Nesta xuntanza europea, Raquel achegou o coñecemento e a experiencia que adquiriu loitando contra o lume en Galicia despois de 17 campañas. Eu cando empecé hai 17 campañas na zona da Limia, na zona do sur de Ourense, os lumes máis grandes que tiñamos estaban en torno ás 3.000, 4.000 hectáreas e, sin embargo, hoxe en día xa nos estamos enfrontando a lumes de 50.000, 60.000 hectáreas, é dicir, isto é máis da superficie que ten o concello máis grande de Galicia, que é Fonsagrada. Compre que a sociedade se conciencie sobre como actuar fronte a estes novos lumes. De sentido común, de cosas que podemos facer todos, como por exemplo ter as nosas casas preparadas para o caso de que nos impacte un lume. Tendo os canalóns e os tellados limpos, non tendo acumulación de cousas, de combustible ao redor das casas, coñecendo as rutas de evacuación. Raquel fala tamén da adecuación do territorio. Temos que pensar previamente como debemos configurar o territorio para que sexa máis resistente de cara a estes novos lumes. Aquí penso que a enxeñería forestal, xunto con outras disciplinas tamén, pode ser de gran axuda para poder deseñar este novo territorio que este preparado para estes novos incendios. Esta enxeñeira foi unha das dúas expertas españolas que integraron o equipo especializado en asesoramento nos lumes forestais, creado no Núcleo de Coordinación do Mecanismo Europeo de Protección Civil, onde se monitorizan os lumes e onde se fai un seguimento dos riscos de incendio en Europa e no norte de África. A parte máis importante era de facer o seguimento do risco de incendios en toda Europa e tamén dos incendios que estaban activos para poder trasladar toda esta información aos equipos de toma de decisións para que poideran ter toda esta información previamente. Segundo os datos oficiais, o ano pasado arderon en España 350.000 hectáreas, a terceira parte delas en Galicia. Bueno chicos, hacemos este vídeo para pedir disculpas públicamente, para ponernos en contexto. Mi primo y yo hemos cruzado nadando la frontera entre España y Portugal a través del río Miño, y cuando hemos llegado a Portugal ha venido la policía marítima portuguesa a hacernos entender y advertirnos de que lo que habíamos hecho era ilegal y por tanto a ponernos nuestra correspondiente multa. Entonces así queremos dejar claro que aunque nosotros éramos conscientes de que había ciertos riesgos que habíamos estudiado, no sabíamos que fuese ilegal como tal, y que luego también, aunque nosotros en nuestro caso hemos tenido suerte y no nos ha pasado nada, es muy peligroso y te puedes... Estaban vendo as desculpas por un reto deportivo que rematou en multa. Dous mozos cruzaron a nado a desembocadura do río Miño e a Policía Marítima Portuguesa sancionounos por conduta imprudente. Xoan Pereira.
Sí, plantexárono como un reto deportivo que mesmo anunciaron nas súas redes sociais, pero esta aventura rematou en multa económica. Os mozos saíron desde unha praia da Guarda, levaban unha boia e unha bolsa co móvil e a súa documentación persoal. En só 25 minutos cruzaron ata outro lado do leito fluvial. Aquí na praia de Camarido xa os agardaban os axentes da Policía Marítima de Camiña que lles tramitaron a correspondente sanción. Está totalmente prohibido cruzar a nado a desembocadura do río Miño, xa que é unha zona moi perigosa, sometida a fortes correntes. De feito, un mozo portugués perdía a vida na Foz do Miño o pasado mes de xullo. Sí, un pouco perigosa por causa das correntes. Cuando la marea sube, te empuja para norte, cuando la marea baja, te empuja para sul. É peligroso porque a corrente é muito forte, a temperatura da água começa a ficar fria e não é recomendável. Não é habitual ver isso, foi uma loucura, não sei. Nunha granxa do Corgo, en Lugo, decidiron adiantar a recollida do millo ante os estragos que os xabarís causan nas leiras. Os porcos bravos vanches as mazarocas agora que o millo xa está maduro e as perdas que causan son cuantiosas. Os responsables dunha granxa do Corgo están fartos de soportar as visitas dos xabarís ás súas plantacións. Nos levámonos mal porque aquí eu, no meu caso, quen leva a explotación é o meu fillo, pero, bueno, lle botamos unha mau e ves que chegas ás fincas e velas todas destrozadas. Nos botamos 50 hectáreas de millo, nas cuales, bueno, isto é bastante, hai bastantes fincas, entonces tens que andar nun lado e noutro, e, bueno, nesas 50 hectáreas que botamos de maíz, xa se ve, por trás de min, está totalmente arrasada, unha finca de 5.000 metros cuadrados, e non deixou nada. Ante esta situación, decidiron apañarse ao millo para evitar máis perdas. Empezamos a cosechar en algunhas fincas nas que poidamos cosechar, ou estamos cosechando aínda, pero esta principalmente, e algunha máis, tuvemos que deixalas. Producir unha hectárea de maíz, estea bon, non estea bon, costa sobre 1.500 euros. Isto ao mellor en algunhas fincas habería que esperar ao mellor 10 días máis en cosechar, pero, bueno, hai que cosechar porque te quedas sin nada. Esta parcela de José e o seu fillo non é a única finca danada polos xabarís. O millo é fundamental na alimentación do gando e supón o 60% dos costes de produción dunha granxa. Estímase que en Galicia hai 72.000 hectáreas sementadas con millo forraxeiro. Cada 1% da superficie afectada supón un impacto económico de 1.300.000 euros. A suba dos prezos e a falta de tempo para cociñar están a cambiar a nosa cesta da compra. Mais da metade da poboación xa recorta en produtos frescos para conter o gasto. E un dos máis afectados é o peixe. O seu consumo caeu un 30% na última década. Comer produtos do mar vaise convertendo para moitos nun auténtico luxo. E o marisco tampouco queda atrás. Achegámonos á Praza de Lugo, na Coruña, para saber como vai este ano o mercado dun dos produtos estrela da gastronomía galega, o marisco. Bo percebe, boa cigala, ou un camarón, xa empeza a ver un camarón moi bon. A ver, este ano foi un bo ano de marisco. Quitado o tema de concha, que foi o que escaseou, pola calidade da auga, que hubo moitas chuvias antes do verán, e despois, o verán subiu moito a temperatura, fixo que tuvera moita mortandade. A escaseza de ameixa e de berberecho afectou o seu prezo, dignos que anda como no Nadal. A meja babosa está vendendo 50 euros un tamaño grande, a que suelen chamar de carril ou de plancha para tomar ou crudo, eso está vendendo sobre 90, 95, 100 euros o kilo. Se hai pouco, aumenta o precio, como a todo. Consultamos tamén entre os compradores como encontran os prezos. Ella vive aquí y dice que está muy alto, que está bastante alto. Mercado mejor. En el mercado mejor, por eso venimos al mercado. Claro, está todo, pero bueno, si comparas tamén con outras ciudades, se compra bastante mellor que en outros sitios. Os consumidores máis avezados contan con que se supere a falta de berberecho e ameixa e que os dous bivalvos poidan baixar de prezo. Están xa preparando, sembrando e todo, porque eu son de Noia, estou ao loro por eso. En todo caso, os vendedores cos que falamos están contentos coa facturación deste ano. O importante é chegar e vamos ben, non nos podemos queixar. Eu, gracias a Dios, este mes de agosto vendí moi ben.
recoñecen, iso sí, que agora lles veñen un par de meses habitualmente frouxos en vendas, que volven remontar en novembro e especialmente en decembro. É o último alixo aprendido no sur da península. Case 6.000 kilos de haxís e 2 narcolanchas. Un novo e importante golpe contra o narcotráfico. Aconteceu en Huelva. 10 integrantes dunha organización criminal foron detidos tras atacar con armas de fogo unha patrulleira do Servizo Marítimo Provincial. Esta operación permitiu intervir 2 narcolanchas e case 6.000 kilos de haxís. Os feitos aconteceron cando unha patrulleira da Garda Civil, en coordinación co Servizo de Vixilancia Aduaneira, perseguiu unha embarcación sospeitosa de participar en labores de narcotráfico. Durante a persecución, os tripulantes da narcolancha fixeron manobras que puxeron en perigo a vida dos axentes. Lanzaron parte da carga ao mar e abriron fogo contra a Garda Civil. Esta operación supón un importante golpe a unha das organizacións criminais que operan no sur da península. En Ceuta continúa a incerteza sobre o destino dos inmigrantes procedentes de Marrocos mentres o Goberno prepara novas axudas. O líder do Partido Popular, Núñez Feijóo, pide que o Goberno autorice a visita do rei a territorio ceutí. E dende o PSOE salientan que 7 ministros darán explicacións sobre a situación a semana vindeira. A situación en Ceuta dista da normalidade. Informes internos da Policía Nacional indican que uns 8.000 inmigrantes non regresaron a Marrocos e que preto de 6.500 se moven pola cidade autónoma fora do control das autoridades. Un dos motivos evidentes o temor a unha devolución a territorio marroquí. 3 semanas despois da avalancha, o Goberno decidía establecer este venres un mando único baixo a dirección do ministro Ángel Vítor Torres. Agora o Executivo anuncia que no Consello de Ministros do martes vindeiro aprobará unha axuda de 25 millóns para a atención dos menores. Neste contexto, a presenza do rei en Ceuta segue a ser unha incógnita e o líder do Partido Popular pide que o Goberno de Sánchez autorice esa visita. Estoy convencido de que el rey quiere ir a Ceuta y lo hará cuando el Gobierno de España autorice ese desplazamiento. Feijóo reclama a presenza en Ceuta de Frontex, a Garda de Fronteiras da Unión Europea. Necesitamos a Frontex. Necesitamos todos los instrumentos que utilizan el resto de países de la Unión Europea para proteger sus fronteras. Y el único que no los utiliza es el Gobierno de España. ¿Por qué? Desde o PSOE, Pachi López acusa ao PP de alimentar falsidades e di que os socialistas optan pola transparencia. La semana que viene, en pleno agosto, 7 ministras y ministros van a comparecer en el Congreso de los Diputados para dar todas las explicaciones necesarias sobre la situación de Ceuta. Haberá comparecencias no Congreso, pero o Tribunal Supremo vén de rexeitar o pedimento do PP para que os ministros acudan ao Senado antes de que remate este mes de agosto. España segue a vivir un dos peores veráns de incendios forestais. Os equipos de extinción tentan controlar os lumes de Segorbe, en Castelló, que obrigaron a desaloxar unhas 1.000 persoas na provincia de Valencia. Van camiño das 500 hectáreas queimadas. Unha cantidade bastante limitada se a comparamos co incendio de pino franqueado en Cáceres, que arrasou 4.400 hectáreas e que hoxe foi dado por controlado. Tamén mellora a situación dos lumes en Huesca. Precisamente no centro e no sur de Huesca están baixo aviso laranxa por mor das precipitacións intensas e das treboadas. O aviso é de nivel amarelo no sur de Tarragona, que xa sufriu esta noite os efectos das chuvias torrenciais. Unha das localidades máis afectadas é a de Roda de Verá. Así estaban esta mañá as rúas deste municipio, cheas de auga e de lama e con coches e colectores arrastrados pola forza da chuvia. Ademais, houbo que desaloxar as 400 persoas dun camping. Tiveron que pasar a noite no polideportivo municipal. A consecuencia máis grave son os 11 feridos, 3 deles provocados pola caída dun muro. Un está grave e outro en estado crítico. En o exterior fracasan as negociacións comerciais entre os Estados Unidos e o Canadá. Tras varias semanas de conversas, este fracaso deixa vía libre a entrada en vigor dos aranceis do 50% impostos por Donald Trump sobre importacións canadenses, valoradas en ata 28.000 millóns de dólares, case 24.000 millóns de euros. O Canadá respondeu a medida sinalando que aplicarán aranceis equivalentes dólar por dólar para protexer os seus traballadores e empresas. Mallábase moito en todas as aldeas. Había varias máquinas de mallar que se levaban
levábanse ca xogada das vacas e dos bois. Era outro mundo, era o que había. De pequena, na casa de meus abuelos, facías a malla. A malla volve ser a protagonista en Lalín. Alí, en Codeseda, na parroquia de Doade, reviven unha das tarefas máis representativas do rural galego, nunha festa que conserva os oficios, os saberes e a memoria do campo. Demetrio Morenza. Si, a memoria do campo que, por consecuencia, a memoria dun todo un pobo, traballo da malla e despois xa dese duro traballo ao longo de toda esta mañá, como mandan os cánones baixo unhas temperaturas máis que elevadas, porque o sol hoxe pegou forte aquí onde se celebraba esta malla. Toca repoñer forzas e comer un pouco. Iso non quere dicir que todos os comensais que agora mesmo están sentados aquí á mesa traballaran e doblaran o lombo na malla esta mañá, cos mollos e cos diferentes traballos. Unha celebración, unha recreación, a 27ª edición da Festa da Malla, porque festa é, aunque fora sempre un duro traballo, na que se xuntaba todo o pobo para botarse unha man. Realmente facían os homes, o que pasa que se facían máis grandes, que era para todo o ano, e os rapaces axudaban a carrexar os mollos. Era un día fenomenal, xuntábase moita xente. Era un acto social tamén importante, entonces, bueno, pues esos recuerdos maravillosos, moitos anos, xuntábamos todos os veciños. Facíamos os monequiños, sabes como se facían os monecos? Pois mira, collías ervas, tendías así toda, doblábase a cabeza para dentro, e depois cerrabas así e atábase, e nós de pequenos corrí, e despois poñíanse todos de pé, todos de pé. Esta noite terá lugar un derbi sen precedentes entre as dúas das mellores orquestras de Galicia. Por unha banda, a orquestra procedente da Costa da Morte, a Finisterre, e fronte a ela unha das lendas da verbena galega, a Gran Parada. Desde a Ría de Arousa, a Gran Parada chega disposta a deixar a súa pegada clásica e competir por converterse na mellor orquestra de Galicia. Fronte a ela, a Finisterre, que chegou a fin do mundo, reinventouse e volveu nacer coas mesmas cualidades superando os obstáculos. A mí me hicieron bullying durante 3 años seguidos. Quen se unirá aos xa finalistas? Alba Navarro, Oliver Pérez, Raúl Campos, Katy Méndez, Tamara Fernández, Santi Pulido, Marta Fernández e Néstor Peña. Hoxe asiste o mellor derbi entre orquestras a partir das 22 horas. E se padecen problemas de sono, non poden perder Tarde Piaches. Isabel, falaredes diso e de moitas cousas máis. Que tal? Moi boa tarde, Antía. Aquí estamos preparando Tarde Piaches. Esta tarde imos falar de dos problemas de sono. Os galegos dormimos ben? Facemos o que temos que facer para dormir e descansar mellor? Pois hoxe teremos aquí testemuños e voces expertas que nos dirán como o viven e como debemos facelo. Pero temos, ademais, moitos outros contidos, unha entrevista moi especial e vai ser aquí en directo con o noso querido Luis Iglesia, o actor que todos queremos moitísimo e mellor persoa. Será aquí toda a tarde, despois do tempo, no Tarde Piaches. Grazas. Subide. Grazas. Seguimos pendentes da operación importante contra o narcotráfico que lles comentábamos ao inicio deste telexornal. Regresamos de novo á Pobra do Caramiñal para coñecer a última hora dun novo golpe ao narcotráfico. Esta madrugada, os axentes da UDICO participaron nesta operación e operativo segue aberto. Iria Suengas, última hora. Si, Antía, pois desta hora aínda continúan os rexistros nesta vivenda no lugar de Conchido, onde todo apunta que se incautaba, que se custodiaban máis de entre 1.000 e 1.500 kilos de cocaína que se incautaron nesta, como dicías, gran operación contra o narcotráfico. Axentes da Brigada Central de Estupefacientes da Policía Nacional xunto con reforzos de axentes das comisarías de Pontevedra e de Ribeira están a levar a cabo este operativo que, como di, se ven desenvolvendo dende a
madrugada aquí neste punto do Conchido que pertence ao Concello da Pobra do Caramiñal. Segundo algunhas fontes, serían 4 as persoas detidas nun operativo en que a droga se receptou dende hai uns días dende o Atlántico e se custodiaba aquí e sería recibida polo clan dos Fanchos que opera habitualmente nesta zona da Barbanza, que adoita tamén de relación con outros clans procedentes da zona dos Balcáns, polo que non se descarta que entre os detidos, ademais de galegos, haxa tamén algunhas persoas desa zona de Europa. Un operativo, un caso que se instrúe dentro do xulgado de Garda de Ribeira. Como dicíamos, a operación segue aberta, non se descarta que haxa máis detención nas últimas horas. Con todo, é unha das operacións con máis droga incautada nos últimos tempos aquí na zona da Barbanza. Moitas grazas, Iria. Seguimos pendentes desta importante operación, pero agora imos cos deportes e coa estrea do Celta na Liga. Cristian. Efectivamente, Antía, os de Claudio Giraldez comezan hoxe a súa andaina na Liga en Mestalla. Nos minutiños volvemos con toda a información e coa previa deste partidazo contra o Valencia.